Esta mañá presentábase no Concello encontro final da Liga FITE Galicia de Taekwondo. A cita será este vindeiro sábado, día 20, durante todo o día, no pabillón Alonso Rodríguez. Na actividade tomarán parte uns 300 loitadores de diferentes categorías, procedentes de clubs de toda Galicia. Ás 10 da mañá empezaremos unha pequena presentación e logo xa pasaremos cas categorías infantís hasta 11 anos. As modalidades de competición van a ser formas tul, para empezar, seguiránlle as técnicas de salto, técnicas especiales, e logo, para rematar, combate libre. Vale, logo, sobre a 1 da tarde, temos previsto xa empezar ca entrega de medallas, como ao ser o encontro final faise entrega de medallas de toda a Liga, das 13 ás 14. Faremos un pequeno receso a partir das 2 hasta as 4, na que despois empezaremos con cas categorías de 12-13 anos. Seguiremos a continuación coas junior e despois cas senior e veteranos. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita, animando a acudir ese día ao Alonso Rodríguez a disfrutar deste deporte. Queremos agradecerlle a súa organización e animar a xente a que veña a disfrutar deste evento, que, por suposto, vai estar moi ben organizado como todos os que fan eles, animarvos a algún dos rapaces a querer integrarse tanto no club como no taekwondo. Dende o Club ITF Noia quixeron agradecer tamén a colaboración prestada polo Concello, así como tamén polas distintas empresas e negocios que colaboran co club, pois grazas ao seu apoio poden organizar este tipo de eventos.